Vamos a plantar unha vez máis aquí, grazas ao Concello de Santiago, 130 árbores autóctonas nunha mañá moi fresca, pero con moita ilusión como sempre, intentando compensar esa pegada de carbono que é inevitable, que queda tras as nosas competicións por Europa adiante e no Campeonato de España, e con moita ilusión de poder volver a repetir esta plantación, que esperemos que se consolide para moitos anos venideiros, e que aparte ven moi ben porque, bueno, este inverno parece ser que, bueno, as incremenzas meteorolóxicas pois atacaron un poquinho a toda esta zona e hai algunhas perdas, e isto vai a ser moi bo, e desde logo que son as prácticas que desde o noso club queremos que se consoliden, e estamos moi orgullosos de facelo na nosa cidade e máis no corazón da nosa cidade, aquí na Alameda. Conta un poquinho como se presentou o 2025. Bueno, estamos loitando, agora estamos xusto en intertemporada, estamos evidentemente intentando captar algún patrocinador máis que nos permita estar en todo o Campeonato de Europa de subidas de montaña. O ano pasado fixemos un bo papel, pero só podemos estar na metade, a verdad que nos encarece moito toda a logística de desplazar o equipo, pero sí que estamos moi ilusionados porque vemos que somos competitivos, o coche ainda permitiría facer certas melloras por reglamentación, co cual seríamos todavía un poquinho máis rápidos. Xa fixemos un podio o ano pasado en Portugal, e bueno, moi contentos, e queremos que podemos facer un gran papel, pero bueno, estamos en esa loita permanente que temos sempre os clubs en intertemporada de poder dispor de un presuposto un poquinho máis folgado, pero en todo caso con moita ilusión, moitas ganas, e representando a Santiago e a Galicia polo mundo adiante, un placer. E xe tes unha xenda, pois eso, onde consigues moitos logros deportivos, pero tamén hai recoñecementos que che quere facer a ciudadanía, ou xe tes un acto emotivo na Cidade da Cultura. Sí, efectivamente, temos unha gala de Nadal de Kogami, vamos a salir pitando para lá para estar ali ás 11, e polo que me anticiparon parece ser que teño que estar, porque parece ser que hai un premio vitamina aí que me van a entregar, que me fai moita ilusión tamén, e bueno, estaremos aí rapidamente, e xa vedes, rodeados aquí de un montón de amigos e de xente da cidade, e unha xornada polo menos para min, de moito disfrute. Temos un espazo emblemático como é a Carballeira de Santa Susana, a Alameda, un espazo que hai que coidar, e aproveitando pois esta aposta do club de Luís Penide pois por diminuir o impacto do CO2 cunha plantación de carballos, pois decidimos que este era un sitio a continuar xa coa do ano pasado, donde vamos a continuar a repoñer pois eses carballos que xa teñen unha idade, e aqueles que foron fallando pois nos últimos anos, nas últimas décadas, pois ir facendo esa repoboación, apostando desa maneira polo medio ambiente, pola sustentabilidade, incluso pois desde o deporte, como fai pois a escudería de Luís Penide, non? Con esas plantacións de árbores que diminúan o impacto ambiental, non só aquí, sino que como son máis dun cento de carballos, pois aquí hoxe pois faremos unha plantación de 20 que se continuará pois en distintos espazos da cidade que tamén precisan pois esa aposta polo medio ambiente, por manter pois ese espazo saudable, empezando, como decía, pois por este espazo emblemático que é a Alameda e que precisa deses cuidados. Temos a parte un deportista compostelán que vai levando o nome de Santiago por onde vai, que compite por toda Europa e Portugal, e ademais traendo grandes éxitos para a cidade, e logo é un exemplo de que un deporte de motor pois estea implicado e concienciado con deixar a pegada de carbono cero. Entón, para nós, a verdade é que é unha satisfacción poder colaborar con ele, sempre é moi colaborativo tamén con nós, sempre que o chamamos está disponible, e a verdade para nós a verdade é que é un honor.